libro titúlase Contos do Recreo. Está escrito por Álex Sampaio e Borja Caamaño e ilustrado por Rodrigo Chao. A editorial que publica este libro é Redrum. A historia vai dunha nena chamada Alicia que acosaba as súas compañeiras e compañeiros dándolle igual que sean maiores ou pequenos. Ao longo da historia vai cambiando a súa mentalidade e non vos conto máis para así animarvos a lelo. Gustoume tanto que lle darei 5 estrelas. Desexo que vos guste e que mudedes ao país de Alicia. Se vos gustou este vídeo, dadelle like, suscribidevos ao canal e poñédenos a vosa opinión nos comentarios.